Este programa está patrocinado por unha empresa de moda que non é nada cuñada, porque o que fai é reutilizar cousiñas que se van a tirar e darlle unha nova vida, un novo uso, que é Moeva. Pero esta marca, así por si sola, ao mellor non é moi coñecida. O que si coñece a xente é que Moeva é a marca de moda de Toldos Gómez. A eles lle debemos que nos patrocinen e nos queren moito. O sea, eso... pasaron do corte amplo, que son os toldos, pasaron tamén ao corte fino, que é moda. Moi Sabes ben, cando fan aí o toldo lle queda aí eso? Ese retales. O refugallo. O refugalliño, o retales e aproveitan. tal. Aproveita aí. Ostras, a ver, pedíalles algo pos mestre Mateo pos sábado. Faime aí algo así, pois eso, como neo, unha capa para atrás e tal. Toldos Gómez patrocina este. É que me estou imaginando un refugallo que lle sobrou que poña Finsa. Carnicería Manolo, aquí de lado. Pero no, Ostras. pero varios distintos, claro, faz un collage. Por eso, eres ti un propio fotocol. Eres ti o fotocol. Buf.